Ola, moi boa tarde a todos e a todas, moitas grazas pola vosa presenza. Benvidas a este sempre impresionante Teatro Jofre que hoxe vai servir de escenario a un acto organizado unha vez máis pola Comisión Pro Memorial das Vítimas do Franquismo de Ferrolterra, Eume e Ortegal. Como moitos dos presentes sabedes, trátase dunha entidade xurdida no 2021 dunha asamblea en Caranza, no Galicia de Caranza concretamente, impulsada por Vicente Couce e Anxo Currás, que buscaba dar cumprimento á promesa de construir un monumento ás asasinadas e asasinados polo franquismo nas comarcas. O xermolo deste acto non é outro que reivindicar a reparación do dano causado a esas persoas e tamén ás súas familias a raíz da represión xerada durante os anos do golpe de Estado e a ditadura de Francisco Franco. Falamos non só de fusilamentos, senón tamén da aplicación da lei de fugas e dos tráxicos paseos. Accións que sucederon en lugares coñecidos por todos vós como os cemiterios de Canido ou de Serantes, o Arsenal Militar ou o Castelo de San Felipe. Aberracións que merecen ser lembradas para evitar esa injustiza que é co paso do tempo o esquecemento. Este recoñecemento que sacamos adiante na tarde de hoxe é unha longa reivindicación de anos de investigación sobre o acontecido naquela escura época tras a sublevación militar en Ferrolterra. O número de asesinados e asesinadas entre 1936 e 1976 é de 904 homes e mulleres, case 1 milleiro de persoas que pagaron coa súa vida a defensa dos valores democráticos e da liberdade. Os seus rostros acompañaránnos en forma de proxección durante este acto. Chegamos, pois, ata o día de hoxe despois dun longo camiño de traballo, un camiño que debe continuar coa materialización dese monumento, obra de Manuel Patiña, que recolla os nomes e a cronoloxía dos asasinados polo franquismo, dando así cumplimento ao acordado a falta de unha en 2 ocasións en sesión plenaria no Concello de Ferrol. A Comisión, os historiadores, as familias das vítimas, os axentes sociais e a cidadanía en xeral ben o merecen. Hoxe queremos tamén dar as grazas ao Ateneo Ferrolán, a Medulio, a Fuco Buxán, a Fundación Artabria, a Fundación 10 de Marzo, a Fundación Moncho Reboiras, a Fundación Aprileco e República, Ateneo UMES, Cátedra Memoria Histórica da Universidade da Coruña, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, o Instituto Galego de Historia, as múltiples asociacións veciñais e os sindicatos Comisións Obreiras, CIGA, UGT, USTG, CGT e CNT. Sen máis dilación, dou paso ao dúo formado por Bernardo Irati, que coa súa gaita e o seu acordeón poñerán a primeira pinga musical a este acto. Ao remate da súa actuación tomará a palabra a concelleira Eva Martínez Montero en representación do alcalde Ángel Mato, que finalmente non puido asistir a este acto por problemas de axenda.
Ben, Eva, está por aquí? Eva? Non está Eva. Ah, vale, Germán, pensei que iba a vir Eva, pois disculpa. Cedo xa a palabra, entón. Grazas. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Non son Eva Martínez, son Germán Costolla, compañeiro de goberno de Eva, que a última hora tivo un problema persoal e non puido asistir a este acto como era o seu desexo. Eu levo xa uns poucos anos, non moitos, pero algún levo xa nesto da política. Normalmente, cando me toca intervir nalgún evento, nunca soio levar as cousas escritas, sino que falo máis polo que nese momento me parece que teño que dicir, pero hoxe realmente vou vos a dicir que tal vez a intervención na que máis nervioso estou, debido, obviamente, ao acto do que se trata. E como non quero que nin eses nervios nin a emoción me poidan xogar unha mala pasada, hoxe trouxen unhas poucas liñas que, co vosso permiso, vou a ler para, desa maneira, non equivocarme. Primeiro, amigas e amigos, moi boa tarde. Quero comenzar a miña intervención agradecendo á Comisión Promemorial das Vítimas do Franquismo de Ferrolterra, Eume e Ortegal o convite a este acto de homenaxe e excuso tamén a presencia do alcalde, debido a que xusto nestes momentos está tendo unha reunión con rexedores de outras cidades co presidente do goberno na Coruña, con Pedro Sánchez. En todo caso, mandavos da súa parte non só o seu saúdo agarimoso, senón tamén traslado o seu recoñecemento público, así como do grupo do goberno e de todas as vítimas do franquismo, especialmente as das nosa cidade. É certo é que me comprace estar hoxe aquí por diversas razóns. Lóxica e principalmente razóns de carácter ideolóxico, mas tamén me vades permitir que síntome bastante moi orgulloso de pertencer a este goberno municipal xusto neste momento, que conxuntamente coas compañeiras e os compañeiros do Bloque Nacionalista Galego e de Ferrol en Común fomos quen de sacar adiante esta iniciativa, dando cumprimento a unha serie de mocións anteriores, dando cumprimento á mesa de traballo en torno á construción do memorial ás vítimas do franquismo. Un memorial que será unha realidade a mediados do mes de maio, tal e como se teñen indicado dende a empresa que se está a facer cargo da segunda fase desta actuación, a da construción do pedestal e a colocación da escultura realizada altruísta e xenerosamente por Manuel Patiña, así como a instalación desa placa na que figuran os máis de 900 nomes de homes e mulleres vítimas dunha ditadura feroz, a ditadura franquista. Dende aquí, novamente e públicamente, queremos agradecer a Patiña ese xesto cara a todas as vítimas da nosa comarca. Pero o Concello de Ferrol non remata o seu compromiso do recoñecemento ás vítimas coa instalación deste memorial, senón que ten un longo traballo a curto e medio prazo, dando cumprimento á Lei de Memoria Democrática. Dende logo, esta lei supón unha oportunidade para poder saldar a débeda da Administración con todas as persoas vítimas dun réximen ditatorial que ao longo de 40 anos deixou milleiros de vítimas entre asesinados e represaliadas. Agardemos que ese Consello Sectorial de Memoria Histórica Democrática na que estamos a traballar e ultimar nestas datas se convirta
nunha ferramenta útil para acadar todos os obxectivos que marca esta lei. E xa, por último, nada máis que decirvos a todas, compañeiras e compañeiros, xa era hora. Moitas gracias. Quero invitar agora a Tom Blanco a que suba ao escenario. Despois da súa intervención tamén van tomar a palabra outros dos membros da Comisión Promemorial, que son os concelleiros en Ferrol, Suso Basterrechea e Iván Rivas. Os asasinados pola dictadura foron esquecidos e noso o deber de lembralos. Boas tardes e benvidos a todas e todos en nome da Comisión Promemorial das Vítimas do Franquismo en Ferrolterra, Eume e Ortegal. E un saúdo especial aos familiares das vítimas, pois sufriron o indecible e tamén foron estigmatizados polo réxime de Franco. Falábanos o poeta Celso Vilo Ferreiro da longa noite de Pedra, e foi longa, en verdade, mas hoxe, con a vosa presencia sensible á injustiza e respetuosa coas vítimas todos xuntos, de xeito colectivo, vamos a traballar na procura da verdade, da xustiza e da reparación. A ditadura de Franco exerceu unha política de terror. Nun recente artigo do profesor Vicente Navarro afirmaba que, según un dos maiores expertos en fascismo europeo, o profesor Malefakis da New York University, decía que por cada asesinato político do réxime de Mussolini, o réxime de Franco foi responsable de 10.000. Feitos deleznables, que se un se acostuma a eles, daríamos de carácter de normalidade aos mesmos. En Galicia apenas houbo guerra, pero sí represión sistémica orquestada polos golpistas, que derivaron en horrendes crimes contra republicanos, socialistas, comunistas, anarquistas, galeguistas e militares fiéis á República. Estamos, por tanto, a homenaxear aos asesinados, pero vítimas hubo moitas máis, porque tiñamos unha ditadura sórdida e a que tiña atenazada a poboación. Estudantes, activistas, mestres, traballadores botados das súas fábricas e, polo tanto, condenados á miseria, e tamén a práctica de uso dos vencidos como botín de guerra. Saqueos das súas vivendas, repartición das súas propiedades e tamén os presos nas cárceres e nos campos de concentración. Sin esquecernos de outro feito gravísimo que foi o dos bebés roubados. Tampouco das humillacións ás mulleres, irmás, nais, esposas, as cales os opositores, moitos casos, as rapaban e lles obrigaban a beber aceite de ricino para, antes de facelas desfilar, para regocijo dos fascistas. Elas, despois, con disentería, desfilaban e, pola súa condición de muller, en moitos casos, sufrían abusos sexuais. Citarei 2 casos. O primeiro é que foi ante a incapacidade da Garda Civil de atopar a un sindicalista fuxido, colleron as súas 2 irmás e obrigaronles a ir sen roupa desde a súa casa hasta a praza de Cambados. E ali, para humillalas, obrigaronles a tocar a pandeireta e bailar unha xota completamente espidas. Logo, atoparon a súa irmá e o fusilaron. Outro caso foi máis perto, que foi violar en acto de servicio. Sucedeu nas Pontes, cando un veciño denunciou ao xefe de Falange de haber asesinado ao seu pai, a súa nai e violado a súa irmá. Pois ben, a violación foi desestimada a denuncia porque consideraron que os gardas actuaban en acto de servizo. E agora vamos a dar unha revista, unha pasada a un
aos guerrilleiros que como contrapunto á barbarie loitaron en unhas condicións moi difíciles, como método de autodefensa e de resistencia ao fascismo. Pero temos que ter claro unha cousa que explicaba moi ben o escritor Julio Cortázar. É moi importante comprender quen pon en práctica a violencia, se son os que causan a miseria ou son os que loitan contra ela. Familiares, enlaces, guerrilleiros que arriscaron as súas vidas loitando en unhas condicións depauperadas, pasando fame no monte, soportando a choiva, caendo enfermos e, últimamente, tamén con unha correlación de forzas nas que estaban illados que era totalmente desproporcionada e adversas para eles. Ao final, hubo unha aniquilación de prácticamente casi os últimos redutos dos maquis. Tampouco quero esquecer por unha cuestión importante que é a solidaridade. As dos brigadistas internacionais que caeron en España loitando contra o fascismo. A memoria é importante. Por elo, lembro que alá polo ano 2015 lín na prensa que Felipe VI acudiu a Francia invitado pola alcaldesa de París para honrar aos republicanos españoles da Nove que liberaron París dos nazis. O que xa non teño tan claro é se Felipe fixo ou non algunha referencia aos 40 anos de ditadura en España. No 2022 tamén leí na prensa que Felipe viaxou a Viena invitado polo xefe de Estado de Austria para asistir a un acto de honra aos republicanos españois que foron exterminados polos nazis en Mauthausen. O acto celebrouse, fixadevos ben o nome, fronte ao monumento contra a guerra e o fascismo. E neste caso tampouco teño claro se Felipe fixo algunha referencia aos crimes do fascismo en España. Pola contra, Miguel Hernández escribía: aínda que o outono da historia cubra as vosas tumbas co aparente polvo do esquecemento, xamais renunciaremos nin ao máis bello dos nosos ollos. E achegámonos a Ferrolterra. A ditadura de Franco chegou a vida de máis de 900 homes e mulleres nas comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal, por ser afíns á legalidade, á democracia e á liberdade. Os historiadores Xosé Manuel Suárez e Bernardo Maiz elaboraron a listaxe que acordou esa terrible cifra. Como sociedade, tiñamos, por tanto, unha débeda coas víctimas. Por iso, a iniciativa de Vicente Couce, do noso compañero Vicente, xurría a idea de facer un monumento que culminou no ano 2017 e 2020 con unha sendas mocións que foron aprobadas, pero que, lamentablemente, o monumento non se erixiu. A frustración reinou entre a maioría das persoas que o promoveron, que pouco a pouco, co tempo, foronse diluindo. E foi o 2 de xullo de 2021 cando Vicente Couce e Anxo Currás convocaronos a unha asamblea en Caranza e Vicente, xa moi mermado físicamente, pediu un relevo. Así se constituiu a Comisión Promemorial das Víctimas, coa determinación de non dar a causa por perdida. Ferrol foi unha cidade de loita contra a dictadura e partindo da premisa de que se queríamos algo tiñamos que pelexar por elo, elaboramos un calendario de accións tendentes a levantar de unha vez por todas o devandito monumento. No ano 2021, concretamente o 18 de xullo de 2021, na Praza de Armas fixemos un acto de enorme carga simbólica e conceptual, que foi ler por primeira vez na historia da cidade os nomes de todas as víctimas asesinadas polo fascismo en Ferrolterra e Eume e Ortegal, contando coa colaboración cidadán e leendo os nomes de todos eles en medio de un respetuoso silencio e un emotivo aplauso ao final de cada lectura. En 2021 tamén fixemos unha moción para erixir o monumento xa de unha vez por todas, reitero, a través do BNG e de Ferrol en Común. A cal foi aprobada
cos votos do PSOE, Ferrol en Común e o BNG. Outra acción que fixemos foi, para dar maior empaque, facer unha pancarta e colocala na balconada do Concello cos nomes dos máis de 900 víctimas. Foron pequenas reivindicacións de transformacións sociais, pequenas, sí, pero que exixiron reuniones prácticamente semanais que fixemos no Ateneo e a quen lle damos as grazas. Para darlle maior difusión ás víctimas, tamén acordamos facer este acto que hoxe celebramos. Contactamos co documentalista Carlos Quirós, os músicos Alexandra Pita Eivia, con Lidia Espido, con María Manuela, con Manolo Bacallao, con Xurxo Varela e tamén contamos tamén coa colaboración da compañeira Verónica que presenta o acto hoxe. A todos lles damos as gracias, o mesmo que ao escultor Manuel Patiña na elabora do monumento, que nos acolleu sempre na súa casa con moito interés porque isto saíra adiante. Sin embargo, ante as continuas demoras e aprazamentos do Concello, realizamos diversos contactos para, desde un pouco, agilizar os trámites e tamén fixemos rodas de prensa, concentracións, e todas estas medidas de presión conseguiron que, por fin, alcanzar o objetivo. O monumento é unha realidade, está feito. As placas cos nomes de todas as vítimas están feitas. A ubicación do espazo onde se vai instalar están feitos. Só falta inauguralo. E contamos con vos, con as familias, coa sociedade no seu conxunto e cos partidos que o fixeron posible. Porque non hai nada máis frío e máis triste que unha cifra que enturbe que baixo ela hai homes e mulleres a que o fascismo quitou a vida. Temos que ter en conta que o réxime de Franco, nos seus estertores, e xa agonizando, asesinou en Ferrol aos militantes de Comisións Obreiras Daniel e Amador e ao militante de Unión do Pobo Galego Moncho Reboiras. E xa para ir rematando, vou ler unha frase, ou dicir unha frase do poeta uruguayo Eduardo Galeano, que din así: xente pequena, en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, poden cambiar o mundo. O Comité Promemorial é unha pequena mostra. Evidentemente non cambiamos o mundo, pero esta pequena parcela que é o monumento e o acto de hoxe dalle voz e protagonismo ás víctimas. Moitas gracias a todos. Ben, boas noites, son Suso Basterrechea. Teño a honra de representar neste acto a Ferrol en Común. O primeiro, dar as grazas a todos os presentes, dar as grazas, sobre todo, ás familias daqueles e daquelas que deixaron a vida, foron asesinadas na defensa da liberdade, na defensa da xustiza. Sin dúbida, este é un acto, como se está señalando aquí, que é meramente tendo a importancia que ten. Ademais, quero salientar o carácter plural deste acto, tendo a importancia que ten, non debe ser máis que o prolegómeno do que é a instalación definitiva de un monumento, de un memorial que de alguna maneira lembre a memoria permanentemente daqueles que nesta cidade, moitas veces vilipendiada, deixaron a vida en defensa da República, da liberdade, das ideas que cada quen tenga sobre a vida, a política e a forma de existir. Esta cidade, que en su día estaba composta por outras dos cidades, por dos vilas, o propio Ferrol, Serantes, que vieron como foron asesinados os dous alcaldes escollidos democráticamente no seu momento por los povos de Ferrol e Serantes, que viron como deixamos regaron as súas rúas coas algunhas das últimas víctimas da dictadura franquista en defensa da liberdade política, en defensa da liberdade sindical, en la loita por condicións dignas de traballo, en la loita por la chegada da liberdade ao noso país. Por lo tanto, que mellor
cidade que a nosa, para mostrar esa memoria de todos aqueles e aquelas que foron asesinadas. É verdade que en ocasións, en estos actos, se viste todo de unha cierta grandilocuencia e moitos o que vivimos aquí, o que vivides aquí é unha traxedia íntima da perda de familiares máis ou menos cercanos, pero de alguna maneira pertencentes á historia da vosa familia. Eu tamén quero señalar que non soamente son aqueles que morreron, que foron asesinados, sino aquelas e aqueles que quedaron vivos. Eu, que aínda que padeza, porque salgo moito nos medios, o sea, últimamente bastante recoñecido, non levo demasiados anos militando na miña organización, teño que señalar que a política ás veces es dura, pero a maior dignidade, a maior honra que teño é representar en algún momento puntual a organizacións que loitaron, que sufrieron, compartir a militancia con xente que sufrió de verdade, a represión do franquismo. Quero ter unha lembranza porque, lamentablemente, esa xente que en su día sobrevivió a dita represión, pois, por motivos da idade ou por motivos incluso de enfermedades latentes debidas a procesos industriais, pois vai desaparecendo. Estamos todo o día, é necesario e imprescindible dar homenaxes tamén a esta xente. Eu quería ter unhas verbas para Vicente Couce, porque é verdade que aínda cando xa estaba mal ou moi mal, tiña sempre motivo, atopaba un espazo para escribirme, para chamarme, para preguntarme, para loitar, para ver como estaba o estado, o desarrollo administrativo de dito memorial. Foi su gran sono, su último sono, de alguna maneira, era aquelo que pechaba o círculo da vida. Comentaba outro día a compañeira de Vicente, Isabela, de que era, de alguna maneira, pechar esa vida con la colocación deste memorial. Lamentablemente, algunos fallamos, todos fallamos, e non pode ser, pero o que sí quero ter, cando menos, unha lembranza para él dende aquí. Quizás a persoa que máis loitou para que isto fose posible. Quero agradecer tamén o esforzo de Suárez e de Maiz, historiadores que sei que levan anos puliendo, definiendo, incluso aguantando, non digo queixas, pero sí matices con respecto á lista que están conformando. Creo que é unha labor inestimable, creo que é unha labor imprescindible e necesaria. Como tamén a todos os compañeiros que durante estes últimos anos vimos reuniéndonos con cierta regularidade, Tom, Currás, Malai, Iván, o meu compañeiro do BNG, etcétera, Don Gil, que de alguna maneira, a propia Isabela, que de alguna maneira hemos tirado para diante, forzando, ou de alguna maneira consiguiendo que isto sexa posible. Quero ter tamén unhas palabras, eu son un artista plástico, sabedes, sin dúbida este é un monumento que nós apreciamos, pero é un momento donde hai que deixarlo claro, hai unha resposta, por iso é máis importante que nunca este monumento. É un intento de relectura da historia infame, e quero ter unhas palabras de agradecimiento para Manuel Patiña, que non solamente es que o faga de maneira absolutamente altruista, sino que ademais seguramente va a sufrir no seu esforzo, no seu talante, no seu talento plástico, non digo a agresión, pero sí a loita, de alguna maneira, dos elementos máis reaccionarios da nosa sociedade.
Nada máis, vou rematando que de feito va a ser un acto demasiado longo. Sí que pediría, porque eu vivo na Rúa María, na mesma manzana onde nació o dictador, que esa memoria histórica se aplique de unha maneira rápida e pronto a Fundación Francisco Franco sexa absolutamente ilegal e que esas placas que aínda permanecen nas nosas rúas sean retiradas. E me dá igual que unha delas fora colocada no tempo da República. Me dá igual. A traición é a traición. Antes, despois, agora e sempre. Gracias, moito ánimo, moita forza, compañeros, e hasta ver pronto este monumento, este memorial feito unha realidade. Moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas. Son Iván Rivas e estou aquí en representación do Bloque Nacionalista Galego. Eu, en primeiro lugar, quixera darvos as grazas por estarse aquí neste magnífico escenario que é o Teatro Jofre. En segundo lugar, quixera agradecer a Tom, a Don Gil, a Malai, a Suso, a Bernardo, a Suárez, a Sabela, a Anxo e, por suposto, lembrar a Vicente polo traballo feito ao longo destes anos para poder chegar até aquí. E, en terceiro lugar, gustaríame explicar por que hoxe nós estamos aquí. E, desde o meu punto de vista, estamos aquí por tres motivos, por tres razóns. A primeira, porque o que aconteceu en Galiza ao longo de todos estes anos de franquismo e, sobre todo, nos 3 anos posteriores á sublevación militar, non foi unha guerra. Foi un exterminio. Foi un xenocidio. Nos 3 primeiros anos matáronse 4.699 galegos e galegas. Nos 5 primeiros meses matábanse 14 persoas ao día. Este acto quere lembrar que máis de 900 persoas foron asasinadas por parte deste réxime xenocida e inhumano. Unha dictadura infame que tiveron que sufrir os nosos pais, os nosas nais, os nosos avós e as nosas avoas. A segunda razón pola que estamos aquí é para denunciar a política de propaganda, edulcoración e blanqueamento deste réxime ao longo de todos estes anos, incluso na actualidade. Porque eu pregúntome, cando e en que momento rematou a transición? Cando morreu Franco, co goberno da UCD, cando o Partido Socialista ganou as eleccións en 1982, coa Lei de Memoria Histórica de Zapatero, con esta nova Lei de Memoria Histórica, ou é que aínda non rematou? Porque nesta cidade, nesta mesma cidade, votouse en contra hai escasamente unhas semanas da retirada de 40 símbolos franquistas hoxe vixentes nas nosas rúas, como a placa natal da casa do dictador. Votouse en contra de retirar estatuas exaltando a labor militar de persoas que exerceron a represión ao longo de todos estes anos no franquismo e que hoxe siguen estando vixentes en centros hospitalarios desta cidade. Nesta cidade houbo quen se astivo e mirou cara a outro lado cando Anxo se presentou nun pleno municipal a reclamar a construción de ese monumento en lembranza das víctimas. Neste estado, no estado actual, temos visto como
desde o Partido Popular, se chegou a afirmar que la guerra civil fue un enfrentamiento entre quien quería la democracia sin ley y quien quería la lei sin democracia. E hoxe mesmo, temos que ver como un bisneto do dictador luce unha camiseta onde se pode ler Stop Desahucios. E seguramente lle parecerá gracioso que voten a xente á rúa. Pero é intolerable que unha persoa poida facer isto cando disfrutou de propiedades como Pazo de Meirás grazas ao esforzo e a obrigación que lle impuxeron os galegos e os galegos para financiar a construción desa edificación e que ninguén lle pida contas nin lle pida responsabilidades por todo o que teñen feito ao longo destes anos. Nesta cidade hai escasamente 20 anos se vilipendiou o alcalde de Ferrol por retirar a estatua ecuestre da entrada á cidade de Ferrol. Nesta cidade segue a existir un panteón propiedade dos Franco por agasallo municipal, mentras os máis de 900 nomes desta lista permanecen ocultos e silenciados e sen un lugar onde os familiares e calquera de nós lles poida render tributo e recuperar mínimamente a dignidade roubada. Esa é a segunda razón pola que estou aquí. E a terceira é porque hoxe non estamos aquí porque en 1936 se atentara contra un réxime político lexítimo como era a República, que tamén. Estamos aquí porque somos demócratas e fundamentalmente humanos. E o que se pretendeu durante aquel réxime infame non foi acabar coa República. O que se pretendeu foi acabar con todo e con todas aquelas persoas que puideran, cando menos, albiscar un futuro plural e libre. Era asasinar e rematar con todo aquel que supuxera unha vontade de cambio. Era cercenar calquera tipo de opción, xa non política, que non fose concomitante co réxime fascista que se estaba a desenvolver e que se estaba a aplicar. E así mataron de todo e a todo. Mataron nacionalistas, mataron anarquistas, mataron comunistas, mataron por escribir, mataron por falar, mataron a xente pola súa condición sexual, mataron para facerse con propiedades, mataron por inquina, mataron por matar. Asasinaron a calquera persoa que fora contraria, no máis mínimo, ás directrices que ese réxime infame desenvolvía e impoñía. E por iso estamos aquí. Porque a forza do noso amor non pode ser inútil. Moitísimas grazas a todos e a todas pola vosa presenza. Moitas grazas, Iván, moitas grazas, Suso, e moitas grazas, Tom. Despois de escoitar as vosas emotivas intervencións, imos agora a desfrutar dunha peza musical das mans, nunca mellor dito, das pianistas Alexandra Pita e Lidia Espido. Elas traballan na recuperación de mulleres compositoras. Esta peza é parte dese traballo. Titúlase Danza Sacra e a súa autora é Melanie Gonis. Despois da súa arte, será o turno para a proxección de Case un milleiro de nomes, peza do documentalista ferrolán Carlos Quirós.
Podemos dicir que aquí comeza unha lista de case 1 milleiro de nomes. Ás 4:20 da madrugada do 30 de xullo de 1936 era fusilado no interior do Arsenal o primeiro veciño asesinado polo franquismo en Ferrol, un oficial maquinista acusado de sedición a bordo por defender a República no acoirazado España. Abofé que non sería o único. Só 5 días despois, o xefe do Arsenal e exministro de Mariña era tamén executado tras os muros. Máis de 150 persoas foron fusiladas nesta base militar por sentenza de consellos de guerra da Armada. O fusilamento, baixo o amparo de códigos militares decimonónicos, era o xeito de represión oficial. Porén, os paseos aínda resultaban máis doados de xustificar. Unha nota dun simple xefe de policía era suficiente para argumentar a execución por un intento de fuxida dos reos. As vítimas eran sacadas do cárcere e liquidadas diante dos muros dun cemiterio. O 16 de setembro do 36, 16 republicanos, entre os que había traballadores do naval, administrativos, 2 gardas municipais, un cociñeiro, un mestre de música, un carpinteiro, un albanel, un concelleiro de Fene e un mozo de só 18 anos afiliado ao Partido Comunista Ferrolán foron asesinados neste camposanto de Serantes mediante unha execución conxunta e soterrados baixo unha fosa común. Após o alzamento militar, o xeneral Mola dictaba a seguinte orde aos seus simpatizantes. Es necesario crear unha atmósfera de terror. Hai que crear sensación de dominio, eliminando sin escrúpulos ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros. Tenemos que causar una gran impresión. Todo aquel que sea abierta o secretamente defensor del Frente Popular debe ser fusilado. Os almacéns da Escollera e San Campio, sumados a algunhas embarcacións, eran utilizadas como prisións naquela época. Un reo que estivo aloxado nunha bodega de carga do buque de pasaxe Plus Ultra durante máis de 10 días na máis absoluta escuridade, narraba así as terríveis xornadas acompañados de outros 200 homes. O lugar ao que eran conducidos era a entrada da dársena militar, e debido á escasa distancia entre a Escollera e chamada Punta do Martelo, escoitábamos os berros dos presos chamándolles asasinos, criminais, etc. E despois dos berros escoitábamos os disparos de fusís e tiros de gracia. Tamén existía a guerrilla. Asoltos como este retiráronse moitos dos fuxidos galegos tras o golpe. Entre 1939 e 1954, 123 persoas deron a vida nunha resistencia armada galega contra o franquismo, calificada Galicia pola Dirección General de la Guardia Civil en 1948 como la primeira zona guerrillera de España. Os últimos 2 anos de vida dun guerrilleiro muardés foron atroces para a súa familia. Asediado pola Garda Civil, foxe ao monte. A súa muller é maltratada e privada de alimentos por non delatar o home. Desterrada durante 1 ano en Valladolid e separada dos seus fillos, ingresa posteriormente no cárcere da Coruña ata que matan ao seu marido. Viúva de 38 anos e estigmatizada, recupera aos seus nenos sen pensión e na pobreza máis absoluta. A pesar do colosal esforzo do bando golpista por querer amosar unha imaxen de protección da Igrexa perseguida por unha suposta cruzada republicana,
Moitas vítimas do rolete franquista practicaban o catolicismo. Os falanxistas asasinaron a un crego de Xestoso por negarse a doar cartos da parroquia para o movemento Salvador de la Patria. Algúns devotos recibían os santos sacramentos dos frades mercedarios ferroláns ou solicitaban un catecismo antes de seren fusilados. Un párroco de Ferrol que colgara os hábitos sobre 1930 tamén pasou polas armas. Porén, o engranase propagandístico dos sublevados debía introducir unha mensaxe clara na sociedade. Os defensores da República eran firmes inimigos do entorno eclesiástico. Por iso, en 1938, decidiron dar unha lección. Executar, no mesmo día de Nadal, no castelo de San Felipe, a 2 veciños. Un xornaleiro do naval de 32 anos e un mariñeiro de 26. A fortaleza, noutrora baluarte e referente defensivo da cidade, foi un dos principais escenarios de fusilamentos na guerra. Máis de 80 persoas, acusadas de opoñerse á sublevación militar, foron axustizadas na contorna desta fortificación do século XVIII. Xenerais, alcaldes, sindicalistas, labregos e concelleiros pasaron polas armas, mais tamén unha muller, natural de Mugardos, militante activa do Partido Comunista, e nai dun bebé de 3 meses de idade, asesinada o 27 de xaneiro de 1938 tras unha instrucción previa en un consello de guerra repletos de declaracións e testemunhas falsas. Desde logo, esta non será a única. En Miño aparece sen vida, executada polos falanxistas, sen xuizo, unha mestra de 41 anos. Afiliada á FETE-UGT e ao PSOE e fundadora do subcomité coruñés da Liga Internacional de Mujeres Ibéricas e Hispanoamericanas, foi calificada, según consta no informe da Garda Civil, como un elemento perigosísimo. O seu pai foi obrigado a abandonar Miño. A súa casa foi saqueada e os seus libros queimados. Tamén no antigo cemiterio de Canido, lugar de enterramento tras paseos e detencións ilegais dun enorme número de víctimas, acabaron coa vida de 5 mulleres de entre 22 e 50 anos, algunha delas nai de 4 fillos, pertencentes ao Grupo Socialista Femenino e Agrupación de Mujeres contra la Guerra y el Fascio. En marzo de 1938, acusan a unha labrega de 39 anos, nacida no lugar de Esteiro, en Cedeira, de axudar aos fuxidos. A Garda Civil leva a cara a un peñeiral de Valdoviño, ata a unha árbore, viola e asesina por disparos de fusil. O enseñamento na represión era habitual. Nas Pontes, os falanxistas asustizan a toda unha familia dun tenente de alcalde agrarista acusado de comunista sen dereito ao xuízo. A enorme popularidade levou ao revanchismo asesinando ao home, a súa esposa e aos 2 fillos de 28 e 18 anos. A única sobrevivinte foi unha filla que fuxiu cun tiro nun brazo. Mais non son os días, meses e anos próximos á sublevación houbo execucións. O 10 de marzal de 1972, 2 traballadores da antiga Bazán e militantes de comisións obreiras foron asasinados por disparos da policía cando reclamaban un convenio colectivo propio durante unha manifestación en Ferrol. O 12 de agosto do 75, no crepúsculo da ditadura franquista, a policía matou con 3 tiros polas costas a un mozo de 25 anos na Rúa da Terra.
A versión policial mentía argumentando un suposto ataque do rapaz aos membros da seguridade e o seu posterior suicidio, versión desmontada e recoñecida polo propio goberno de España moitos anos despois. Podemos dicir que aquí comeza unha lista de casi 1 milleiro de nomes. Ás 4:20 da madrugada do 30 de xullo de 1936 era fusilado no interior do Arsenal o primeiro veciño asasinado polo franquismo en Ferrol. Ben, despois do visionado desta peza de Quirós, cedolle agora a palabra aos historiadores e membros da comisión, Xosé Manuel Suárez e Bernardo Maiz, Eles foron os encargados de elaborar este listado do que falábamos durante este acto dos asesinados polo franquismo en Ferrolterra despois dun arduo estudo de campo. Podedes subir ao escenario. Como fixemos o traballo xuntos, imos seguir xuntos, polo menos, a falar aquí, espero que máis. Bueno, boas tardes. Quizáis o sabedes, pero neste mesmo lugar, hai preto de 87 anos, tiña lugar un mitin. Era o domingo 14 de xuño de 1936, sobre un mes, máis ou menos, antes do inicio da sublevación fascista. Ese mitin ás 11 da mañá, os asistentes enchían este teatro pedindo a aprobación do Estatuto de Autonomía. Asistían representacións da Coruña, Ortigueira, Pontedeume, Mugardos, Serantes, As Pontes, Cedeira, encabezadas polos seus alcaldes e con concelleiros e secretarios municipais. Un panfleto do Comité de Propaganda da zona, escrito en galego, afirmaba que a autonomía permitiría poñer fin ao caciquismo centralista, a realización da reforma agraria, organizar a administración atendendo ás células naturais da xeografía humana do país e o ensino bilingüe. A folla voandeira remataba coa consigna Viva Galicia Ceibe. Presentaba o acto o presidente da Fronte Popular de Ferrol, de Unión Republicana, un funcionario do Concello, tío de Ricardo Carballo Calero. Non sabemos se estaría Ricardo Carballo Calero en presencia, pero sí estaba como un dos autores da redacción do Estatuto de Autonomía. Non queremos decir nomes de vítimas, non imos a pronuncialos, para non deixar a ninguén sin nomear. Pero abondo dos que estaban aí nese mitin, hai máis de 86 anos, neste mesmo teatro, defendendo a autonomía de Galicia, a democracia, a república, ian a formar parte da listaxe de vítimas mortais da violencia fascista poucas semanas despois. O alzamento militar de 1936 comezou en Coruña o 20 de xullo. O día 25, Galicia inteira estaba en mans dos sublevados. Pois a historia nos ensina, unha vez máis, que dificilmente un pobo desarmado e cuns poucos militares e gardas legais poden derrotar un exército. Neses 5 días, no territorio de Ferrolterra, Eume e Ortegal morreron a man armada 41 persoas, que son abondo. En Galicia non houbo frontes de guerra, mais en palabras de Castelao, os faciosos chamaron por 4 bestas do apocalipse e desataron a barbarie. Comenzaron nesta retaguardia unha secuencia cotiada de asesinatos irregulares e de execucións. Un inmenso terror, especialmente írtido en Ferrolterra. Porén,
lonxe de calquera fronteira democrática, os escapados, os fuxidos, agachados en sotos, en fallados, en cortes, en montes, eran o xerme dunha dura resistencia guerrilleira que perdurou ata ben entrada a década dos 50. No 1939, rematada a guerra, non chegou a paz, chegou a victoria. Non houve piedade para os vencidos. Como sinalou Camus, España é a demostración de que a forza é superior á razón. Aquela brutal violencia inicial derivou en violencia duradeira, física e institucional. Constituindo un estado de permanente total vixiancia, o franquismo, que nazou matando e morreu matando, sementou e cultivou o medo, conseguindo o silencio que a poboación interiorizáramos o temor de sentir, que fóramos súbditos. E alén da morte, a máis cruel pena, dende logo, lembremos as torturas, os desterros, o exilio, a represión laboral, a represión económica, académica, religiosa, lingüística, sexual, a policía política, os tribunais militares, o Tribunal de Orden Público, a ultradereita, que aínda en febreiro de 1981 quixo eliminar a multas das persoas aquí presentes. Esa ultradereita que aí está. Porén, aquí estamos e aquí seguiremos, pois, usando palabras de Mini Rivas, sempre volvemos renacer, sempre xurdimos outra vez tras 1000 derrotas. Saramago dixo: hai un dito tan común como falso, o pasado está. Pero o pasado, decía, non pasa nunca. Se hai algo que non pasa, é o pasado. Somos memoria de nós mesmos e dos demais. Neste sentido, somos de papel. Somos papel onde se escribe todo o que sucede antes de nós. Somos a memoria que temos, decía o nobre portugués. Recuperar os nomes das vítimas non é nada, dirán algúns, pero sí é importante. Significa recuperar identidades da fosa do esquecemento e da banalización da historia, que xustifica a violencia homicida dun xenocidio como causada nun contexto de guerra. Recuperar un nome é recuperar unha historia persoal. Recuperar 904 nomes é construir un relato histórico desta comarca para o presente e o futuro. Para recuperalos, comezamos a investigar hai décadas. Esculcamos nas memorias individuais e colectivas, revisamos arquivos militares para pescudar nos consellos de guerra e repasamos, agora de novo, rexistros civis e parroquiais. Enténdese por memoria as formas en que as persoas e os povos construen un coñecemento do pasado e como relacionan ese pasado co presente no acto de lembrar. Enténdese por políticas de memoria a promoción dunha cultura inspirada nos valores da democracia e orientada a crear conciencia sobre a necesidade de impedir que volvan a ocorrer graves violacións dos dereitos humanos. Estas políticas da memoria hai que sostelas en evidencias documentais e forxalas coa participación das vítimas e dos familiares. Que ninguén queira ver ou vexa este acto da memoria como de resentimento, de desexos de castigos para o asesino, pero sí de xustiza, porque os crimes de lesa humanidade non prescriben nunca. É este un acto de solidariedade, de recoñecemento e de reparación para os esquecidos, para quitalos do esquecemento voluntario sistemático feito adrede polos vencedores dun golpe de Estado e polos seus seguidores, que fixeron homenaxes e memoriais aos do seu bando e que foron os usurpadores da soberanía popular, inimigos e odiadores do himno de Riego, da Internacional, do himno galego, de Vientos del Pueblo, dos poemas de Miguel Hernández, dos escritos de Castelao. Eran os que nunca apreciarían a Declaración de Dereitos Humanos, nin siquiera unha canción como a de Patti Smith, que proclamaba que o pobo tiña o poder. A resolución da ONU 2/1997/20
afirma que o coñecemento por un pobo da historia da súa opresión forma parte do seu patrimonio e, por iso, débese conservar adoptando medidas adecuadas en aras do deber de lembrar que incumbe ao Estado para preservar os arquivos e outras probas relativas a violacións dos dereitos humanos e ao dereito humanitario e para facilitar o coñecemento de tales violacións. Estas medidas deben estar escamiñadas a preservar do esquecemento a memoria colectiva e, a particular, evitar que xurdan tesis revisionistas e negacionistas. Por tal, os historiadores, que somos científicos sociais, temos o poder e o deber de recordar. Temos a función tribunicia de comunicar a verdade, de traer ao presente a quen viviran gozosamente a esperanza republicana e galeguista, a quen construían barcos e botes en asteleiros militares ou carpinterías de Ribeira, aos pescadores, aos labregos, ás mestras e mestres vítimas de violencia homicida, as carboeiras que con cestos na cabeza suministraban os barcos, aos carpinteiros, pintores, soldados e mariñeiros, guerrilleiros e guerrilleiras, sindicalistas, pescadores, concelleiros, técnicos, artesáns, barbeiros, médicos, leiteiras, músicos, dependentes, camareiros, costureiras, empregados de correos, estudiantes, nais e pais, algúns que somente eran fillos e fillas, e tantos máis que sufriron represión mortal que viron decepada a súa vida e a súa liberdade. No seu humor van uns versos de Farrouco VI. Os mortos desta banda non se van, non saben estar mortos, non se contentan, non saben máis que loitar xunto a nós, preparando con ferros e pólvora o madrigal fermoso das flores do porvir. Pero por que pasou o que pasou non só na guerra, tamén na posguerra e tamén andados os anos 70. Aquí entra a historia para explicalo, pero non para que todo termine aquí, como enterrado de novo. Isto non é o final dun proceso de recuperación da memoria histórica, é o principio. Porque parafraseando a Saramago e a Celaya, mesturando prosa e poesía, temos que dicir, porque somos quen somos, temos memoria e faremos da historia unha arma cargada de futuro. Agora imos ver un monumento nun lugar de memoria que vai ser Canido, pero temos que loitar para facer máis lugares da memoria, como apunta o Martelo do Arsenal, e o Cemiterio Serantes e o Castelo de San Felipe. E para rematar, uns versos de Eduardo Blancomor dedicados a García Lorca, escritos cando soubo a noticia do asesinato do poeta e amigo a mediados de 1936, a mediados de agosto de 1936, cando caían tantos asesinados ben preto daqui. Son palabras que valen, pensamos, como dedicatoria a todos os 904 nomes da listaxe de vítimas que veremos no monumento de Canido. Que piquetes de fusilamento, que apunten nin que hostias. Desde cando aquí os fusís matan o recendo das rosas? Desde cando os xenerais verdugos metrallan a cor das mapoulas? E con que frotiña de avións nazis van matar na nosa carne a túa, a vosa e a Eucaristía portentosa? Rematamos desexando que os nomes dos ferroláns que foron vítimas da violencia represiva fora da comarca teñan o seu memorial tamén e non se agarde tanto tempo como para este. Ben, a peza musical que van interpretar agora María Manuela e Manolo Bacallao, acompañados de Xurxo Varela, vai servir de presentación aos segundos protagonistas deste acto. Despois das asasinados e asasinadas, os familiares son os que máis demandan e merecen a reparación do dano causado pola represión franquista. Cando remate a música, podedes subir ao escenario para tomar a palabra Amada Toimil Rei, Francisco Cruz Usero e Libertad Barcia. Hola, boa noite a todas. Estamos Xurxo Varela, María Manuela, máis eu.
Imos cantar unha canción, bueno, ante todo agradecer a Comisión por nos convidar para participar neste acto. E imos cantar unha cantiga que, según parece, cantaba algunha xente que iba a ser pasada polas armas na punta do martillo. Xente da Graña, algún barco que parou por aquí e fusilaron a todos os membros, 8 persoas, e viñan cantando, escoitábase desde a través do mar, desde a Graña, algúns, non todos, cantaban esta cantiga que imos cantar agora. Vai a polos familiares, bueno, todos os familiares da xente asesinada. Como unha aperta fonda esta canción para todos os represaliados e todos os familiares e amigos. Para todos. Cando xa no meu peito non sinta amor, cando da miña terra non vese o sol, ben morte, ben asiña, cabo de min, que eu sin amor nin patria non sei.
Boas tardes a todos e todas. Son Amada Toimil Rei, filla de Gabriel Toimil García e neta da mugardesa Amada García Rodríguez. Como sabedes, a miña avoa foi fusilada con 7 dos seus compañeiros na madrugada do 27 de xaneiro de 1938. Levaba en prisión dende abril de 1937. O meu pai naceu o 31 de outubro no Hospital de Caridad, onde a miña avoa foi trasladada dende o cárcere de mulleres de Ferrol e onde ambos regresaron despois de dar a luz. Ela e o meu pai foron levados o 1 de decembro ao Castelo de San Felipe para o Consello de Guerra no que a condenarían a morte. Despois de novo ao cárcere e a San Felipe levaron definitivamente co meu pai en brazos o día anterior para fusilar. Sobre a nosa Amada García quedou a idea de a que a mataron injustamente porque o único que fixera fora bordar unha bandeira. Todas as persoas asasinadas polos franquistas en Galicia foron injustamente, porque aquí non houbo guerra. Os responsables de todos os que se levaron foron os que se levantaron contra a República e as vítimas foron as que a defendían, xa que era o goberno lexítimo, o goberno do povo. O recordo sentimental de Amada é fermoso e moi triste, pero non pode ser o único. E tamén é injusto para ela, porque agora sei que non só era muller e nai, e que non bordou ningunha bandeira, senón que Amada se creou mentalmente coa República, era sindicalista, era militante do Partido Comunista, participou en varios mítins, formou parte do comité do Frente Popular de Mugardos, que tratou de defender a República, cando tivo lugar a sublevación de xullo do 36. A miña avoa unha máis con todos. Por iso a detiveron e por iso a mataron. Condenada por un xurado militar animado por dereitistas que non soportaban que Amada, sendo muller, filla dunha familia de pescadores, casada con un traballador de Arsenal, se atrevese a ter ideas avanzadas e manifestalas públicamente. Amada era defensora da República e da liberdade. E non debemos eloxiarla máis, atribuirle cousas que non fixo, non é necesario. Foi asesinada por ser muller, por ser republicana e por ser de esquerdas. E agora gustaríame recitarlles un poema que José Torregrosa adicou a Amada o 27 de xaneiro do 2016 no Castelo de San Felipe, titulada Ai Amada, ben Amada. Convirtieron el castillo en altar para Susaña. Las piedras se sonrojaron al recibir las descargas. Un pudor de fortaleza, de nobleza traicionada, delante del pelotón y el silbido de las varas. Mata el odio de los hombres, el metal solo no mata. La carne puede que muera, sobrevive la esperanza. A 27 de enero, lo oscuro evitaba el alba. Amada sintió su frío, transformándose en escarcha. Duerme, Gabriel, hijo mío, portavoz de mi mañana. Allá lejos en tu cuna recibe esta última nana. La furia de mis verdugos ni nos toca ni nos mancha. Bordan las nubes el cielo banderas republicanas y le trinan las alondras y los ruiseñores cantan. Que no se acabe la noche o asesinarán a Amada. No soy yo quien va a morir, son ellos los que acaban, hijos de puta vergüenza del fascismo que proclaman. Cuando avanza muy despacio siente huellas que se agrandan,
caminando hacia un futuro de maternidades claras. Y mis hijos y los hijos de mis hijos me devolverán el habla para dirigirme al pueblo y abrazar desde la nada una memoria común al pie de una larga marcha. Quiero tocar con sus manos, confundirme en sus miradas, por luchar entre los míos y por ser otra vez amada. Aquella que fue una vez antes de que la mataran, la que será para siempre amada, la recordada. Los lobos no tienen nombre, los confunde la manada. Ella es Amada García, lleva escrita mi metralla. Mira ese muro negro y la veréis dibujada. Galicia del paredón, hoy Galicia fecundada, por tanto llanto vertido, tanta sangre derramada. No te olvides de nosotros, amada, querida amada. Y ahora me gustaría solamente... Gracias. Sumarme a las palabras del compañero al principio que dijo que por fin y que esto ya, que hace falta, nos hace a todos mucha falta. Gracias y buenas tardes. Hola a todos, soy nieto de Matías Usero. Creo que todo está dicho, no tengo mucho más que decir. Os podría decir lo que me gustaría decirle a él si lo hubiera conocido. Le diría gracias por haber hecho lo que hiciste y estoy orgulloso de todo lo que hiciste. Creo que habrá mucha gente aquí que sabe quién es o quién era Matías Usero, un cura que también cayó fusilado. Y lo último que le diría es una palabra que le gustaba mucho, por eso le puso ese nombre a mi madre, le puso libertad. Y eso es lo único que tengo que decir. Gracias. Como ben dixo o compañeiro, pouco queda que dicir. De todas formas, gracias á Comisión do Memorial por invitarme a vir falar da represión que sufreu a miña familia cando o franquismo. Nosotros somos dunha pequena aldea, moi pequena, na cal só había 6 casas, pero había 7 escapados. Eran todos mozos que durante o Frente Popular quixaron dunha forma moi animada a propaganda polo Frente Popular, se movían dun sitio para outro, pero chegou o golpe de Estado. O golpe de Estado, co 5 de septiembre, nesa tan pequeniña aldea, chegaron os falangistas e ese día mataron a 4 mozos. A partir dese día, todo cambiou na aldea. Empezaron a represión, os desterros, a cárcel, en fin, as palizas. Non hai nombre para explicar todo o que pasou. Digamos que as mulleres incluso foron as que máis pagaron toda esa represión, porque, como ben dixen, os rapaces estaban no monte e outros fusilados. Iso durou 10 anos. 10 anos hasta que en diciembre do 46 eses mozos os chamados tamén guerrilleros do EUME conxuntamente con un grupo de guerrilleros de Lugo decidiron emprender viaxe hacia Francia. Ese viaxe o emprenderon o 12 de diciembre nun pesqueiro chamado Santa Teresa.
que colleron que na playa da Brela en Vicedo. Foi unha travesía difícil que durou varios días, pero un bon día Radio Pirinaica dou a noticia que un barco de Galicia había chegado a Bayona. Foi unha alegría, digamos, enorme para as familias que levaban 10 anos de represión. Os rapaces que sobreviviron, tuveron que empezar unha nova vida, non sempre sobrar con moitos problemas. De feito, meu pai sempre dicía que habían, no fondo, deixado a libertad do monte, se podía chamar libertad, polo campo de refugiados. Pero el se sentía máis libre no monte que no campo de refugiados. A nosa aldea, de todas formas, para min e para moitos, será sempre a aldea dos escapados, a aldea donde houbo moito sufrimiento e moita represión, a aldea solidaria que permitiu que realmente esa xente sobrevivira 10 anos. É certo que despois desos 10 anos quedou unha profunda ferida. A xente máis maior tiña na nosa aldea unha mirada moi triste, unha mirada profundamente, digamos, ferida. Si unha mirada pode ser ferida, pero si, eles tuveron esa mirada durante moito tempo. Eu recordo perfectamente as dúas miñas avós que guardaron un semblante moi triste durante prácticamente toda a vida, que iso nunca máis volva a suceder. Gracias. Ben, imos chegando xa ao remate deste acto, así que, por último, pido aos membros da Comisión Promemorial que suban comigo ao escenario. Queremos agradecervos a todos a vosa asistencia. Cando plantexamos este acto, había que decía, busquemos un lugar máis pequeno porque vai ser difícil enchelo. E hoxe está a rebosar, e os agradecemos a solidaridade e a empatía coa causa. Queremos invitar ao acto aquí ao escenario que suban as familiares dos asesinados. Por favor, libertad. Tamén queremos invitar a Manuel Patiña, o escultor que de xeito gratuito e generoso fixo o monumento. Manuel Patiña, por favor, sube. Queremos agradecer, que non pode subir, Carlos Quirós, que foi o autor, o documentalista, que nos brindou tanto as fotografías en bucle que hemos visto, visualizado todo o tempo, como tamén o documental de perto de máis de 1000 nomes, que non está aquí por cuestión de traballo, pero que le agradecemos a súa disponibilidade. E tamén queremos agradecerlle aos músicos, a todos os músicos que han participado, por favor, que suban tamén, María Manuela, Manuel Bacallao, Lidia Espido, Alexandra, Tita Elia, e agradecerle tamén a presentadora do acto, a xornalista Verónica. E con isto do traballo de equipo, se me esquento de alguén, pois que me digan meus compañeros. Pois, entón, agradecemos a todos e tamén queríamos rematar o acto con
a premisa de que, mentras o monumento non se faga, seguiremos insistindo e estaremos aí loitando para que o monumento vaya adiante, sexa unha realidad ben pronto. Vamos a rematar o acto coa interpretación do himno galego por o dúo Bernardo e Irati.